Parabéns para Carlos nesta data querida, moitas felicidades, moitos anos de vida. Querido Carlitos, feliz cumple, no son pocos, y decirte que estoy muy honrado de contar con tu amistad y con algunos hobbies. Tremendo abrazo. Camarada Carlos del sector crítico do quinto reximento. Levas 80 anos ganando batallas para chegar hasta aquí. Non creo que tiveras mala vida, máis ben creo que tivéchela bastante boa. Sigue así, tes o cariño deste camarada e todos os demais. Moitas apertas e a polos 100. Felicidades, Maraco. Estos días me acordé mucho de lo bien que te quedaba el disfraz de bailarina. Y yo creo que le sacaste mucho partido. ¿Me equivoco? Ahora a por los 90. Bueno, Carliños, a seguir cumplindo moitos anos. Balada do chairego errante. Velaí vai Carlos Galloso, o comunista elegante, de principios inmutáveis e alma de transhumante. Fixo escala na Coruña con Marga sempre o pescante. Despois, de novo ao camiño do seu fluir incesante. Vai sempre detrás do soño daquel rapaz das chairas da terra chá que aniña no seu pasado de horizontes dilatados e límites imprecisos. Aquel neno que debece polas xentes do camiño, polos perdidos do mundo, polos que pasan sin rumbo, por romeros e xitanos perseguidos e moinantes que foron os que lle deixaron o seu sentir afinado, o seu amor polo lonxe, pola música e o cante, a súa tenue saudade, o seu donaire calante. Madrid, 7 de decembro 1925. Ánimo, 80 sempre. Carlos, estou aquí en Cádiz mirando a ver se atopo unha botelliña ou algo para a festa, pero me parece que non hai nada da suficiente calidade para un republicano de calidade como a ti. Xa miraremos noutro sitio. Así que, bueno, saúde e república é unha aperta grandísima. Amigo Carlos, con 80 anos dá gusto verte. Estás feito un mozo. E ben bonito, por certo. A túa afección ao tren, dende neno, amosou unha imaginación sempre aberta, sin límites.
o que se fixo ver que o mundo podería mellorarse. Non o conseguimos, mas sabemos que o importante non é a meta, senón o camiño. Peor para os que non queren escoitarnos nin atender as razóns, alá eles. Dentro das túas actividades están a gaita e o golf. Dende xa, desafíote co teu amigo Gonzalo a que veñades ao campo de Miño. Amiguiños, sí, pero a malleira que ides apañar vai a ser de campeonato. Mil apertas, Carlos, e a seguir así. Chegou o momento, os 80, de ilustrar a propia vida con lembranzas. Sobre todo, grato porque as lembranzas son de solidariedade e fraternidade. Parabéns extensivos a Marga, por suposto. Querido Carlos, quero felicitarte por xuntar no teu camiño moitas habilidades. Gastrónomo, viaxeiro, músico, pero sobre todo por ser un amigo sempre disposto a dar amistade. O tango di que 20 anos non son nada. Eu estou de acordo. No teu caso, nen multiplicados por 4. Sigue como Marco Polo, viaxando e acercando os teus amigos vellos ao mundo. Disfruta de polo menos 20 primaveras máis. Perfecto, Dani. Querido Carlos, os que estamos aquí, e os irmáns Porto, Felipe Peña, Xoan Piñón, Anxeliño Vázquez, Alberto Suárez, que cruzou a nado Vidasoa fuxindo da ditadura e agora xa cruzou o río definitivamente, queremos dedicar o himno que cantamos. Perdona tu pueblo, Señor, perdona tu pueblo, perdónale, Señor, no estés eternamente enojado, no estés eternamente enojado, perdónale, Señor. Chispo. Gracias. Hola, Carlos. Ave María Purísima. E queresme pervertir os 80 anos? A ver quen dorme esta noite, aí perdediño de min. A seguir cumplindo anos, Carlos. Parabéns, amigo Carlos e Marga. Feliz día para vos. Bos días, amigo Galloso. Como me pediu Marga, che mando un vídeo para felicitarte na túa chegada ao 8º piso da túa vida, que eu tamén estou a punto de chegar. A ver se conseguimos escalar o 9º e recordar que nos conocimos aos 12 ou 13 anos, aínda que ti me diche unha foto que che adjunto onde estamos os 8 ou 9 anos nos Escolapios. Ademais, recordar que coincidimos, ademais de Monforte, en Lugo, onde nos cansamos de pasear a calle da Reina, en Barcelona, en Vigo, en As Pontes, e agora na Coruña, onde parece que vamos a terminar, nada máis. E aquí metes para o que queiras, sobre todo para acercarnos ás comidas de Monforte, a ver os antigos compañeiros e amigos. E como anécdota simpática, me acordo cando en Vigo me sorprendiche invitándome a tomar as aceitunas máis picantes do mundo. Sorte, saúde e a por todas. En estas hermosas terras de Lemos sigue habendo un amigo teu que de alguna maneira non se esquece daqueles tempos que vivimos xuntos e que nos prometimos
entre un grupo que éramos moi afines, seguir mantendo esa cordialidade, vernos a menudo, estar xuntos hasta que coincidimos. Quero unirme a esa festa que supoñerá pasar a esa vida, eu non digo de xente maior, sino de xente activa como ti, é que o único que boto de menos é que non te acerques máis por as nosas terras xunto co compañeiro tamén Raso, e que nos vexamos con máis frecuencia, porque sería pois algo que me echaría de ilusión. Sin máis, aproveito para desexarche que o pases moi ben e que enviarche unha preta grandísima e espero que nos vexamos a corto plazo. Hoxe é un día estupendo para celebrar os 80, día 18. Unha aperta, Xosé Carlos.